que ter máis conciencia de que o talento e a capacidade non dependen do xénero, e o máis importante é demostrar profesionalidade e os resultados chegan por si sós. Eu quero ajudar gente a ajudar-me. Eu ajudar con gente outra. E tuve a miña lucha importante co profesor naquel momento, hasta que conseguín que me deixara xogar ao fútbol. Lembro perfectamente o meu avó que realmente estaba preocupado cando lle dixen que iba a escoller unha enxeñería industrial, porque decía que, bueno, que eso era unha carreira para homes. Mejor vienen y preguntan y dicen, bueno, ¿quién es el jefe aquí? ¿Quién está aquí? Y les digo yo, pues la jefa soy yo. A veces hai que ter moita paciencia, porque a veces dis, parece que todo se torce, pero bueno, todo se dá feito. Que che levou a dedicarte ao tema de transporte? Un pouco porque o tiña na casa, que meu pai leva moitos anos traballando nesto. Pois ao final, a pesar de que estuve preparándome, estudiei 2 carreiras, ao final dixen, bueno, pois mira, voume preparar para isto e seguir ca empresa familiar e pa diante. O mundo do motor sempre me fascinou, aquí influiu moito meu pai, xa que desde moi pequeniña me levou aos rallies. E na casa tamén, desde moi nova, sempre dixen eu quero correr algún día en rallies. E nada, pois debutei no Rally da Coruña, con 21 anos como copiloto, e non descarto algún día cambiar de asiento. Hanane, cuéntame, ¿qué te llevó a tomar la decisión de dejar a tu familia en Marruecos para venirte aquí? Primero vine a España de trabajar. Voy a trabajar de fábrica de fresa. Ahora vives al rodeiro, viene la familia. Na miña época como xogadora do Rodeiro Fútbol Sala, a persona que nos adestraba naquel momento comentoume que iba a facer o curso de adestrador. Como a mí me gusta, sempre me gustou isto todo, eu animeime tamén. Sempre quixen ser xogadora. Eu quería xogar e xogar, desde pequeniña. O da adestradora saliu un pouquiño despois de casualidade, porque queríamos tamén facer equipo cadete femenino, tiñamos esa idea, e facía falta alguén que as entrenase. Ao final acabaste levando por aquilo que che dá a sensación de que che se dá ben. No meu caso eran as matemáticas, a física, a química, entón aparentemente dis, bueno, pois unha enxeñería cae de caixón. Meu pai creo que o seu pasatempo sempre foi a mecánica, entonces ali no seu taller pasaba moitas horas ao longo do día, eu sempre de nena detrás, pois fuchicando no que me deixaban ou no que podía. Entón, para min eso creo que foi quizá o definitivo para haber escollido unha enxeñería industrial. Mis abuelos eran de este pueblo de aquí y tenían vacas pintas, vacas frisonas, se dedicaban a la leche. Yo de pequeñita ya cada vez aprovechaba y me venía de Coruña. Eran vacaciones, Tamara se viene aquí para la aldea, para Barbeitos, para Rodeiro. Y como que le fui cogiendo cariño a las vacas y después ya dije, bueno, pues voy a meterme en esto. Es un trabajo muy duro, tiene que gustarte porque esto es día y noche. Eu como copilota especialmente non me topei con ningún obstáculo, ningún prexuízo, pero sí sei como unha muller piloto, sí, xa que o automobilismo é un deporte que foi sempre históricamente dominado por homes. Non notei, non sei se é porque ao mellor estamos na empresa na que leva meu pai toda a vida facendo prestación de servicios, e non calquer cousa sempre estaban pendientes ou de botarme unha man ou tal. Eu recordo perfectamente cando saliu ao ámbito laboral, despois da enxeñería, que unha das frases que máis escoitei, sobre todo en pequenas empresas, cando te ibas a unha entrevista, eras enxeñeira, e tiñas que entrar como un mando intermedio, o primeiro que che dicía o xerente, que generalmente tamén era un home, e o primeiro que che dicía ese xerente, cando vía perfectamente que tiñas os estudios e que podías ser unha persona válida para defender o teu posto, mostrábache o seu temor, porque o primeiro que soltaba era a frase de bueno, é que no taller só traballan homes. Entonces, se realmente apostaba por ti non só tiñas que facer o traballo ben, tiñas que ser capaz de integrarte nese equipo e demostrar que sí podías ser un máis desa plantilla. Y Hanane, cuéntame, ¿cómo te adaptaste a vivir en Rodeiro? ¿Cómo fue? ¿Qué tal?
todo bien, la gente todo bien, trabajar, no hay triste aquí. Vive el trabajar, viene a comprar comida, viene la casa, todo bien. ¿Te sentiste bien acogida por la gente de Rodeiro? Sí, claro, sí. Noto na maneira en que se dirixen moitas veces a ti, que che veñen como dicindo pero mujer, como se che viñeran explicando algo que diste xa sei, eu tamén controlo deso, non fai falta que ti me expliques. Noto un pouquiño ese trato de como se eu teño que enseñarche a ti, ti non vas a saber o que eu sei. Non notei un camiño máis difícil que pode notar calquera outro dos meus compañeiros. Si é verdade que sempre che transmitían algúns medos, pero algúns medos quizás das persoas máis cercanas ou da familia. Realmente despois o día a día que non ves esa dificultad frente ao resto dos compañeiros. Tiene dicho mi abuela a veces, Tamariña, isto é moito para ti, meterte ti sola nesto é moito traballo, Sí que dice eso de, se foras un home, tienen esa idea antigua aún, de la mujer o en la casa o pues un traballiño fora, eso sí. Dice, aquí estás esclava, aquí vas a acabar como a min, eu estou operada as dúas caderas, vas... A ver, o que máis me gusta, quizás a flexibilidade quero dicir, se teño que salir ás 9:30 ou se salgo ás 10 ou tal, con tal de facer o traballo, pois tes unha flexibilidade horaria, gústame andar un pouco así ao meu aire, non estar así tanto en contacto, gústame estar en contacto ca xente, pero ao mesmo tempo ter o meu espacio tamén. Estás avanzando moito, cada vez hai máis mulleres competindo, porén falta visibilidade, apoio e oportunidades e tamén é moi necesario romper con estereotipos que segue habendo. Antes algo tan sencillo como que, inda que quixeses, non tiñas onde xogar, non había equipos femeninos. Agora sí, agora ves, e sobre todo tamén eu noto moito apoio nas familias. Antes, eu por min mesma digo, eu nunca tuve a nadie da miña familia animándome. E agora ves aí os pais, as nais que se desviven por levar as súas nenas a un lado a outro. Creo que melloramos moito nese aspecto. Esta, derecho 4 menos. Bueno, o apoio familiar e dos amigos é fundamental, pero no meu caso non tuve moito apoio familiar, xa que na miña casa levan moi mal que corra de copiloto, excepto o meu pai e a miña irmán, son os únicos que me veñen ver a cada carreira. Una mujer al vivir aquí le permite a sus hijos educarlos de otra manera, porque yo lo veo por los míos. Están criados con animales y a la hora de ser personas son diferentes, tienen como un cariño, una forma de hablarle a la gente y de comportarse que a lo mejor no te tienen otros, Ellos viven las experiencias que vivo yo, ellos están conmigo, ellos hay un parto ellos están ahí conmigo y ven las situaciones todas. Si yo lloro, ellos se ponen tristes porque ven que salió mal, que pasas el trabajo y después pasa así. Después, claro, hay momentos bonitos y ellos sienten todo. Y es una forma de que ellos aprenden y se educan de otra manera. Y aprenden a base de experiencias. Incluso el temario del colegio, muchas veces ya lo ven, ya lo saben de verlo aquí al día a día. Notache cambios na presencia das mulleres neste sector? Ves máis mulleres? A ver, quizás sí que te vexo máis, sobre todo no tema de autobuses, no de transporte de pasajeros. No de mercancías, a ver, sí que vexo, sí que teño algunha compañeira máis, pero bueno, quizás se ven, sí, un pouquiño menos, e bueno, a ver se vamos aumentando. Nunca me pasou que unha nena viñera correndo e dicirme teño a camiseta de Alexia Putelas ou, por exemplo, hai moitos referentes no fútbol sala e nunca me falan deles. Temos a xogadora da selección española, Peque, moi boa, temos agora, por exemplo, no fútbol sala tamén hai o premio a mellor xogadora, non? Aí está, do equipo Burela que foi este ano.
aos que nos gusta iso sabémolo, pero ves que non é algo que salga na tele, que salga ou que che digan as nenas, quero ser como a Mandiña. En enseñaría industrial o porcentaxe de mulleres eran poucas, pero, sen embargo, cando ti escollías esa carreira sabías perfectamente o que te ibas a topar, non esperabas outra cousa, entón xa ibas preparada para ese ámbito. Casos como el mío hai poucos, porque ya ves, fui criada en Coruña. Que venía para aquí? Pues cuando podía. Y meterme así con animales, eso es raro, sí. Yo las amigas y la gente toda que tengo por aquí, primas, todas escapan de aquí. Y eso que en casa tienen lo que yo no tuve, tienen a lo mejor ya la explotación montada, tienen los establos, bueno, súper cómodos, las fincas todas preparadas, maquinaria, tienen todo, y más, no quieren seguir. Mis tíos dicen, pues non queren seguir, pues non queren seguir, tienen que buscar outra cousa. ¿Y qué fue lo más difícil de empezar desde cero en España? No hay nada difícil. Buscar una cosa, hacer. No tienes difícil. Tienes fuerza, bien. No fuerza, difícil. Eu creo que isto trátase de que seas botado para diante e que che anime a admitir neste... que che anime a vivir neste mundo de camión. Sí, hai moitas mulleres que abriron o mundo dos rallies, o camiño no mundo dos rallies, e eu penso que Michel Mouton, que chegou a loitar polo campeonato do mundo, é un exemplo claro de que as mulleres podemos alcanzar os niveis máis altos nestes deportes. Queda moito por facer. Eu o papel da muller valoro en todos os aspectos. Fútbol e na vida, porque creo que se unha muller... Pero mira, no fútbol creo que queda moito por facer. O papel das mulleres tanto da enseñaría como pode ser na xerencia dunha empresa está moi limitado ou moi tapado. Pero, sin embargo, a min sempre me inculcaron que o traballo non depende dos xéneros, que depende máis ben da actitud que lle aplicas. Entonces, a min nunca sentín que me faltaran referentes femininos, a min servíame perfectamente un referente masculino, porque ao final tío que admiras son os logros ou os retos profesionales que consigue. Yo creo que la sociedad no sabe el trabajo, lo que trabajamos nosotras aquí. No saben, es que no saben a lo mejor ni de dónde, cómo hay que hacer para producir leche, para producir carne, el trabajo que viene todo detrás, eso no lo saben. Esto de ser mujer, marroquí, sola, ¿esto te trajo algún problema, alguna discriminación, que te apartasen? No problema con Marruecos, con gente española, todo bien. Yo no tienes problema con gente, todo igual. Hai máis mulleres que lle deberían gustar conducir, que eu creo que ese é o problema, que son menos botadas para conducir, entonces que lles costa máis botarse a este mundo do transporte, que ao final é conducir moitas horas. Entonces, a xente que lle guste conducir ou que queira vivir unha experiencia distinta, que se anime. O sea, non hai nada nin ninguén que impida que unha muller non poida ser piloto ou copiloto. A visibilidade é a clave, cando novas xeracións vexan que hai mulleres participando neste deporte, pois rompemos barreiras e así máis rapazas poden entrar neste mundo. Estes proxectos axudan a normalizar a figura da feminina no automobilismo e a crear referentes para o futuro. Eu sempre animo moito as mulleres, sempre, as nenas, desde pequeniñas, a que nunca se queden para atrás, que se che gusta hai que intentalo, ainda que sea con chicos, hai que intentalo. E quedome con unha rapaza que eu entrenei, que sempre me dixo que sería exemplo para ela, entonces eso xa. A todas as nenas esas que queren estudiar enseñaría, eu diríalles que non teñan medo. Ao final,
En calquer ámbito que escollan profesionalmente van encontrar barreiras e sempre é máis difícil combater esas barreiras se realmente estás facendo algo que te apaixona. Entonces tens que loitar contra elas e tirar para diante co que desexas. Pues animaría a las mujeres a que se metieran en este mundo porque yo, por ejemplo, dejé Coruña y no me arrepiento de nada. Yo no cambiaría esto y ya ves que es una aldea pequeñita, pero esto es una tranquilidad. Pareceme moi importante que se dé visibilidade ás mulleres, e oxalá non queden espacios de mulleres e homes, senón que todo sea máis igual e eso, pero moi importante participar nesto.